Bo día. Bueno, como todas, xa levamos falado moito deste tema, pero non hai maneira de solucionalo. Nesta moción imos falar da falta de información suficiente da cidadanía sobre as tarifas da luz e do que a Xunta de Galicia debería facer. Unha falta de información que supón un traslado ilexítimo de rendas dos fogares cara ás eléctricas que podría superar os 200 millóns de euros ao ano en Galicia. Esta é a dimensión do asunto que estamos a tratar. E o máis grave é que podería correxirse de unha maneira bastante sinxela e con uns orzamentos moi contidos. A rendibilidade para a cidadanía sería moi importante, pero claro, o perxuízo para as eléctricas sería similar. Pensamos que aí está a clave de que non se implanten as medidas que reclamamos nesta moción. No pasado pleno, na resposta do señor conselleiro á nosa interpelación, viño a dicir que a Xunta de Galicia sí tiña unha estrategia de información á cidadanía nestes aspectos. Os datos que aportou eran claramente cativos ante a dimensión do problema. Falou que se desenvolveron charlas ás que asistiron 2.600 persoas en 4 anos. E como dato comparativo podemos ver a afluencia aos puntos de información enerxética dos concellos de Madrid ou Barcelona. Bueno, pois as 2.600 persoas son as que ali acuden cada mes, sendo os servicios con máis aceptación por parte da cidadanía, porque claramente é evidente o interese da xente. Comparemos 2.600 charlas organizadas pola Xunta en 4 anos contra as 2.600 consultas mensuais nos puntos de información enerxética nos concellos de Madrid ou Barcelona. Falounos tamén das 90 oficinas municipais de información ao consumidor, pero a realidade é que para que foran realmente eficaces neste eido terían que contar con persoal especializado, xa que a información tería que ser moito máis completa e personalizada. É a verdadeira maneira de que a xente poda aforrar ca información que se lles aporta. E vamos aos datos, porque a Xunta de Galicia moitas veces di que fan, moitos titulares. De feito, pasa con os temas de emprego. Se sumamos todos os empregos directos e indirectos que se crean cada día en Galicia nas portadas de certos periódicos, en Galicia non é que houbera pleno emprego, é que sobrarían empregos. Vamos a ver a realidade, os datos concretos, que o señor conselleiro outro día non mencionou. Se é verdade que a información é suficiente, por que? Tendo en conta que o mercado regulado é sin discusión, ninguén o pode discutir, o máis ventaxoso para os fogares, 150.000 destes fogares ao ano en Galicia estánse pasando ao mercado libre e en moitos dos casos sen sabelo. E isto prodúcese polas campañas masivas das comercializadoras que non teñen contraposición por parte da Administración, a pesar de que este tema está xa incluído nun Real Decreto Lei desde o mes de outubro. Por outra parte, a discriminación horaria é a tarifa máis ventaxosa. Tampouco ninguén o pode poñer en discusión. De feito, a directora do Instituto Galego de Consumo o recoñeceu claramente na Comisión Sexta. Pero en Galicia só a teñen o 6% dos fogares, contra, por exemplo, o 94% dos fogares en Alemania. E por que as comercializadoras eléctricas non teñen interese en que a xente se entere de que a discriminación horaria beneficiaría a máis do 95% dos fogares? Pois está moi claro, porque as comercializadoras compran a enerxía con discriminación horaria. Se despois a poden vender a maioría dos abonados durante 14 horas por un prezo un 45% superior, pois moitos cartos que se levan a seu peto. Pero a Administración, que o fagan eles é totalmente lóxico, pero tería que haber unha contraprestación por parte da Administración. En concreto, en este asunto, tamén no Real Decreto de outubro de 2018 se obriga ás comercializadoras a poñer explícitamente no recibo canto pagaría o abonado se estivera en discriminación horaria. Iso claramente non se está cumplindo, unha lei que non se está cumplindo, e por lo que sabemos hasta agora o Instituto Galego de Consumo non abriu ninguna investigación sobre este asunto. Outro asunto palmario. En Galicia hai 24.092 familias numerosas. Como saben vostedes, todas as familias numerosas teñen dereito ao bono social e, ademais, é unha condición a máis fácil de demostrar, é moi rápido o trámite levando simplemente ao libro de familia. Bueno, pois en Galicia só 9.678 teñen o bono social. O sea, só un 40% das que terían dereito.
Isto, según o noso criterio, demostra que a ausencia de información dos consumidores galegos de electricidade é unha realidade evidente, aínda que o conselleiro outro día o negaba, e por elos siguen a rexeitar todas as iniciativas que le vamos presentando de maneira reiterada para desenvolver campañas e iniciativas con unha intensidade e dotación orzamentaria proporcional ao problema e garantir que se lle dé solución a este asunto. Iniciativas que deberían ir moito máis alá da mera información sobre as tarifas para asesorar nas accións para a mellora da eficiencia enerxética dos fogares, accións para baixar o consumo, bono social, detección da pobreza enerxética, etc. Por exemplo, o informe que acaba de publicar o Goberno do municipio de Madrid é unha referencia clarísima do que se podería facer aquí tamén para ter un reflexo clarísimo de cal é a realidade da pobreza enerxética. Como a Xunta non... Pois outro día o conselleiro dixo claro, estamos facendo ben, non pasa nada, a xente ten toda a información, aínda que os datos deixan claro que non é así. En Marea sigue ca súa campaña para suplir o que debería de facer o Goberno. E seguimos nos centos de persoas que veñen a lo largo de cada mes a todas as charlas que estamos a dar, seguimos a seguir reflectindo as mesmas cifras. O 80% das persoas non coñecen que contrato ou que tarifa teñen nos seus fogares. O 90% descoñecen se están abonados ao mercado regulado ou ao mercado libre. O 80% descoñecen as ventaxas de ter contratada a tarifa de discriminación horaria e casi o 100% descoñecen se a potencia contratada é adecuada para o seu fogar. Evidentemente, xa se falou no primer punto deste pleno, da orde do día deste pleno, hai moitas cousas moito máis importantes para conseguir baixar o recibo da luz. Pero realmente estes temas son tan sinxelos de acometer que é increíble que un goberno como o goberno galego que di que defende aos consumidores e aos cidadáns de Galicia non o pon en marcha de maneira inmediata. Por contra, hai un cinismo tremendo. Es que eu non sei se as verdades, as fake news que vostedes, o señor Rivera, poñen en marcha, se as creen, se non se fan os números. Están escandalizados pola suba fiscal do gasoil. Saben vostedes canto sube a fiscalidade do gasoil? O saben de verdade? O saberán, non? 4 céntimos o litro. Eso o saben. 4 céntimos o litro. Miren, bueno, 4 céntimos o litro. Saben cal é o consumo medio dunha familia? Cantos litros consume de media ao mes? 80. Eso saberán tamén. 80 por 0,04 canto é? 3,2 euros. Ese é o impacto do extracoste por o incremento do imposto sobre o gasoil. Isto é un escándalo para vostedes. En cambio, un consumidor medio de estar no mercado regulado a estar no mercado libre aforraría entre 6 e 9 euros ao mes, casi 3 veces máis. Estar na discriminación horaria supón un aforro entre 10 euros nos casos máis normais hasta os 40 euros ao mes no caso de ter calefacción eléctrica. O sea, entre 3 e 10 veces máis do que supón o imposto ao gasoil. Pero claro, o imposto ao gasoil va para o Estado, va para mellorar políticas públicas, para mellorar políticas sociais, para financiar a transición enerxética, e iso para vostedes les parece un escándalo. Sen embargo, os extracostes que triplican ou casi multiplican por 10 o que supón os 4 céntimos da suba do imposto ao gasoil, na caso da electricidade non lles parece un escándalo. Por que non lles parece un escándalo? A mellor é porque va aos petos das eléctricas. A verdade é que deberían de aclararse de que intereses defenden. É un escándalo os 4 céntimos, os 3,2 euros ao mes, se alguén lo pode rebatir, que traiga os datos. 3,2 euros ao mes que lle supón a calquer familia os céntimos no gasoil contra os 10, 15, 20, 30 ou 40 euros ao mes de non ter a información suficiente para contratar de verdade a mellor tarifa eléctrica. A ver que datos poden aportar que non... En todo isto, presentamos unha moción que o teñen claro, en donde plantexamos a creación de puntos de información enerxética, en que con tipos de concellos, la colaboración con la FEGAM, o desenvolvemento de verdadeiras campañas informativas verdadeiramente ambiciosas, cambiar os términos de potencia,
E regular legalmente todo o que xa ven que o Instituto Galego de Consumo exixa, todo o que figura xa no Real Decreto, que é o 15/2018 de 5 de outubro de 2018. En todo isto, depois falarei das emendas, pero xa digo, señores do Partido Popular, menos cinismo. Non se poden vostedes escandalizar por unha subida que vai mellorar a posibilidade de financiar os servizos sociais e a transición enerxética e, en cambio, pasar e poñerse de perfil cando os cartos van para as empresas eléctricas. Moitas grazas. Gracias, señor Casal.